Veciños da rúa Cruz Gallastegui en Pontevedra reclaman unha solución urxente para esta zona onde hai anos se fixo unha remodelación. Consideran que se trata dunha peonalización a medias onde os coches ocupan constantemente as beirarrúas. Lamentan tamén a deterioración e a falta de limpeza e botan en falta zonas de carga e descarga. Esta céntrica rúa de Pontevedra remodelouse hai anos. A idea era facela semipeonil, con beirarrúas máis amplas e outras comodidades pros veciños. Pero pasaron os anos e botan en falta servizos que nunca chegaron a ter. Esta é unha calle peonil, non é, porque están todos os días os coches aparcados, non che deixan cruzar, é peonil e tes que pasar porque a xente non pasan a unhas velocidades que non hai control ningún aquí nesta calle. Realmente debería de ser casi peatonal, pero por aquí pasan toda igual, exactamente, porque claro, aquilo é máis complicado por Zara para cruzar, entonces métense por aquí para lá. Pues la zona peatonal que no la respetan. Eso, ya te digo, a veces pasan los coches que dices, bueno, esto va a pasar algo, algún día va a pasar algo. Peatonal non é, xa veces que non é, estaba mellor antes. Moitos veciños lamentan o estado de abandono desta rúa, botan en falta bancos, zonas de estacionamento para carga e descarga ou colectores de lixo. Está un pouco abandonada, sobre todo máis ben sucia, pero a culpa non xa ten o goberno, os que gobernan, senón os porcos que deixan as colillas, a mexada dos cans. É unha rúa que como non ten así moito tal, pois parece que é o paseo de todo o can que hai por aquí. É como unha calle que está moi céntrica, e que é unha pena, porque está como moi abandonada, sí. E serán os veciños queixanse, sí. No, a parte de sucia é o tráfico, é o peor. O peor desto é o tráfico, ademais pasan moi rápidos. Pero ahora está totalmente abandonada, tenos abandonados. Os bancos, a calle sin pintar, quitaronos todos os contenedores, mal. Estamos moi descontentos. Reclaman unha peonalización desta rúa Cruz Gallastegui que faga compatible as necesidades dos automobilistas cos accesos veciñais e piden que se defina o modelo de rúa, ao tempo que reclaman unha solución para esta zona que leva anos soportando a ocupación constante das beirarrúas polos vehículos.